desaforrar, él sabe de robar, si quiere desaforrar, él sabe de robar, si quiere desaforrar. Esta era unha xuntanza que tiñamos programada cos distintos candidatos que se presentan ao goberno para retransmitir e lembrarle realmente a situación que está vivindo o sector neste momento. É unha situación que se resolve políticamente, o goberno ten capacidade para sacar un tarlís provisional que nos permita contratar e neste momento é o que estamos transmitindo. ¡Avanza, Unión! A empresa nos convoca o comité de empresa o día 20 de outubro para notificarnos que había recibido por parte do Concello lle dixo que tiña que reducir o seu canon en un 15%. A raíz de aí que tiña que reducir unha serie de servicios. A empresa non fai tres propostas, donde unha das propostas é a reducción total dos servicios no fin de semana, sobre todo nos domingos, a reducción do persoal que está contratado para sábados e domingos de refuerzo tanto no Brán como no Nadal, e a reducción tamén do persoal que está contratado para facer playas na época estival. Esa sería unha das propostas. Outra sería a reducción do salario noso no 6%, a conxelación do servicio pasaría a ser do ano 2000 ao ano 2000, e a terceira proposta sería a reducción, é dicir, a ampliación das nosas vacacións durante todo o ano 2012, con iso colabaría a non a contratación de ningún tipo de contrato para ningún servicio, e isto supondría aproximadamente unha pérdida de 180 postos de traballo para o ano 2012. Dende aquí e dende a CIGA solicitamos a dimisión irrevocable do concelleiro de limpeza Ángel Rivas e tamén do alcalde pola súa actitude, pola súa responsabilidade política e por seguir mentindo a día de hoxe, desmentindo o que decimos o Comité de Empresa e os traballadores e traballadoras. Os traballadores e traballadoras de Fomento non nos inventamos absolutamente nada e de feito enviamos aos medios de comunicación os plans con o sello da Alcaldía e da Concellería de Limpeza, os plans de recortes que nos queren impoñer. Estamos falando dun sector que cara a comarca representa unha importancia tremenda, estamos falando de máis de 1000 postos de traballo, estamos falando dun sector do que realmente saliu esta cidade vive cara ao mar, é impensable que un sector da importancia do sector naval pois poda desaparecer. E este momento son os pasos hacia onde vamos, os pasos que se están dando é realmente a desaparición do sector. Entonces ten que haber unha implicación clara e rotunda do Goberno do Estado para sacar ese sector adiante, ¿no?